Que tal? Bos días, Diego. Onte preguntámoslle a Mario Soriano que despois destes dous triunfos ante o Zaragoza e tamén ante a Cultural, que suporía un bo reto gañar nunha cancha tan complicada como é o novo Arcángel. Como estades traballando estas semanas? Supoño que sedes conscientes da dificultade dunha cancha como é o novo Arcángel. Sí, sabemos que fora da casa pois todo o mundo che pon as cousas moi difíciles, especialmente pois un campo como Arcángel, que ao final mete moita xente, apretan, están cos seus continuamente. O Córdoba é un equipo que intenta asfixiarte o máximo posible alto para recuperar cerca de portería rival e ao final esa presión alta, esa presión asfixiante, pois os equipos rivales pois fai os partidos moi moi difíciles na súa casa. Aínda que este ano hai bastante distancia na clasificación entre o Córdoba e o Málaga, pode ser un encontro similar ao que disputáchedes na Rosaleda, cando o Málaga saíu ao principio a por vos, con ese apertando moi arriba, pode ser un inicio de partido similar? Sí, pode ser un ambiente tamén parecido, ao final pois son dos equipos que intentan presionarte alto, os primeiros minutos pois que van moi altos para que o rival non este cómodo e intentar que cometas erros nesa saída de balón, pois ao final temos que tamén aprender dese partido de Málaga. Son 8 partidos que leva o Córdoba sen perder. Que che parece en liñas xerais o equipo de Iván Anias? Xa leva tempo aí adestrando o equipo, e comenzaron un pouco titubeantes, pero levan esa moi boa serie de resultados, non? Sí, eu creo que esa ao final, esa racha que levan, pois fala por sí soa, xa levan, xa se conocen de anos anteriores, creo que é un entrenador que traballa moi ben, pois á vista está das temporadas que tan boas que levan. ¿Qué tal, Diego? Sergio González, Radio Marca. Te quiero preguntar un poco precisamente por el Córdoba, equipo que en casa solo ha perdido un partido, ha empatado dos y ha ganado tres. No sé cómo lo veis, que habéis podido hablar un poquito de ellos y sobre todo qué es lo que más os puede llegar a preocupar. No, bueno, un poquito lo que hablaba antes con Javi, creo que son un equipo que van muy altos, que intentan asfixiarte en la salida de balón, son muy verticales, al final un equipo que tiene las cosas muy, muy claras, que tienen todo muy bien trabajado y nosotros pues intentar que no se sientan cómodos. Entiendo que ahora se ve todo un poquito mejor, después de salir, digamos, del bache. Ayer hablaba Mario que decía aquello de que va a ser un golpe en la mesa en el caso de ganar. Entiendo que desde dentro lo veis todos un poco igual. Sí, la verdad es que sería un buen, como dice Mario, un buen golpe en la mesa conseguir esa victoria en Córdoba. Sabemos que es una salida muy complicada y pues nosotros con ganas de que llegue el domingo también y poder traer los 3 puntos de vuelta. ¿Y tú cómo te estás encontrando esta temporada? Ya hemos hablado contigo aquí ya un par de veces. ¿Cómo ha sido un poco esa evolución de Diego Villares desde el inicio de temporada hasta ahora? Bueno, yo creo que un poquito lo que nos va pidiendo el míster, depende también de cada semana, cada enfrentamiento, cada rival, pues no es lo mismo, por ejemplo, la Cultural que el Córdoba, entonces pues adaptando también un poquito a cada posición, a cada altura en el campo, que eso pues también depende de cada partido. E en liñas xerais, como soe ser habitual, Diego, todas as temporadas sempre contas para todos os adestradores. Supoño que eso será un orgullo persoal e di moito tamén da túa laboura, non? Home, sí, é verdad que contento de que os míster pois poda confiar en min, eu pois traballando semana a semana para axudar ao equipo e que o míster pois siga contando comigo. Houbo unha xeira aí atrás negativa de resultados, algunha que outra dúbida. Agora son dous triunfos consecutivos. Que nos podes contar do teu punto de vista por que esta melloría nestas últimas dúas semanas? Bueno, creo que tamén ahora somos un equipo máis solidario, máis compacto, así que pasamos aí por varios partidos que nos costou un pouquiño máis, pero sabemos como esta liga de competitiva, que as malas rachas por desgracia pois están aí, tes que vivilas, tes que convivir con elas e pois eu creo que está dentro do equipo que señamos que como saber afrontalas e sair delas. Bueno, fanos un pouco de parte médico, como están Grajera e Yeremay? Melloran, estaron hoxe? Eu creo que sí, xa, bueno, puidéstelos ver entrenando co resto do grupo, aí xa despois pois tedes que preguntar a departamento médico que xa non depende de min. Pero bueno, xa adestraron con vos. Sí, estuveron xa presentes no adestramento. Y la última ahí para Antón. Cuidado. Buenas, Diego. Antón López Bonome de Riazor.org. Yo insistiendo un poco en la idea de buscar similitudes al rival, ¿no? El Córdoba es el tercer equipo que más faltas hace de la categoría. No sé si piensas que os puede pasar factura como ya pasó con el Valladolid. Bueno, al final sabemos que las faltas es algo que está presente dentro del fútbol. Hay equipos que, bueno, pues si con esa presión alta que ellos hacen, pues a veces les tocará cortar jugadas cuando les sales o cuando ellos se ven más amenazados, y entonces es algo con lo que tenemos que convivir.